Rañeiros da Ría e a Consellería do Mar mantiveron unha xuntanza para buscar unha solución ás novas restricións aplicadas ao libre marisqueo. Tras achegar posturas, semella que a Xunta vai autorizar novamente ao longo desta semana a extracción de ameixa fina e babosa en todos os bancos da ría. Que tal, saudos? En menos dun minuto seguimos afondando neste asunto. Antes imos cos titulares. Portos investiu preto de 800.000 euros no mantemento dos peiraos da Coruña no 2018, fixo principalmente na mellora da seguridade. Unha empresa concesionaria de servizos reclama facturas ao Concello de Cambados por valor de case 7.000 euros. O goberno local acusa o PP de agochar os recibos en vez de trasladalos á contabilidade. Miguel Mallán, elixido novo secretario xeral do PSDG de Porto do Son. A Asamblea apoiou de xeito unánime a renovación da dirección local. Boiro Novo solicita que se dedique unha rúa ao colectivo das mariscadoras. Propón que sexa en Barraña, onde existen vías numeradas. As mascotas tamén teñen espazo no Entroido de Vilanova. Este sábado o Concello acolle o Carnaval, unha cita que xa cumpre a súa terceira edición. Rañeiros da Ría e a Consellería do Mar mantiveron unha xuntanza para buscar unha solución ás novas restricións aplicadas ao libre marisqueo. Tras achegar posturas, semella que o goberno galego autorizará novamente ao longo desta semana a extracción de ameixa fina e babosa en todos os bancos da ría. A prohibición de extraer ameixa fina e babosa dos principais bancos de libre marisqueo en Arousa ten os días contados. Semella que a xuntanza entre Rañeiros da Ría e a Consellería do Mar foi do máis frutífera e conseguiu solucionar os problemas de falla de coordinación que o pasado venres levaban a Administración Autonómica a tomar esta decisión. Os informes que teñen son moi cortos, son dunha lonja, na máis, paréceme que son así. Tamén dos meses de setiembre e outubro de principio da campaña do ano pasado. É dicir, a bióloga da Delegación de Coruña tiña poucos datos e poucos informes, en base a eso decidiron cerrar a babosa e a ameixa fina para os bancos de Boído, Cabío e os lombos. Chegamos a acordos de tema de datos e cousas deso que estábamos pasando fora de tempo. Agora falamos de coordinar un pouquiño ese sistema e si, a ver, chegamos a un tipo de acordos e a ver se agora nos dan a autorización para poder extraer a petición que nos propoñemos desde Rañeiros. Dende Rañeiros agardan que ao longo desta semana a Consellería dé o visto bo a esta proposta que inclúe unha baixada nos topes da babosa e na fina e a suba da xapónica. Petición que vamos a solicitar, visto que os biólogos, todos, tanto de Pontevedra como os de Coruña, din que a fina está vindo moi pequena, solicitamos medio kilo de fina, polo menos para a pouco que se colle que se poida vender, que non se venda por atrás, aumentamos a japónica a 7 kilos, e a babosa baixamos 1 kilo tamén, porque os biólogos tamén recomendan baixala porque está vindo moita pequena dos lombos do Ulla. Mentres tanto, insisten nas importantes perdas que esta situación está a provocar ao sector o que, sen poder capturar estas especies, non lles compensa se quera sair ao mar. Ir ao mar a coller ameixa sapónica nos lombos pouco máis poden coller, porque o bicho hai algún reclutamento pero é pequeno, e despois se non colles fina nin babosa, que lle podes aportar con 5 kilos de xapónica a 6 euros, xa me dirás, é dicir, eso non lle compensa ninguén ir ao mar. A Confraría de Carril pronunciouse hoxe sobre este conflicto entre a Xunta e Rañeiros da Ría de Arousa. O opositor remitiu á Consellería do Mar un escrito no que lamentan que o Departamento Autonómico non lles comunicara nada sobre esta situación. Ademais, no documento reclaman coñecer a identidade das persoas físicas ou xurídicas que cometeron a ilegalidade que rematou por provocar a prohibición de extracción da ameixa fina e babosa, exixindo tamén a apertura de expedientes sancionadores. Fan fincapé na importancia desta determinación da Xunta que, segundo aseguran, afecta a terceiros que non son responsables. O texto foi remitido a Santiago e recolle varias solicitudes formais á Consellería. Saber se abriron os expedientes ás entidades que deben responder da presunta comercialización ilícita de marisco de talla antirregulamentaria, coñecer as lonxas da ría nas que se detectaron estes problemas e se procedeu á incautación do marisco ilegal. Recordemos que a Confraría de Carril oponse ao novo modelo de xestión do libre marisqueo que representa a Asociación Rañeiros da Ría.
E a estas dificultades sumase outro revés que sufriu estes días o sector do mar, a suba do recibo da Seguridade Social. O Real Decreto aprobado ano pasado de revalorización das pensións incluía, entre esas medidas, unha suba nas bases de cotización, pero tamén un incremento nos tipos por accidentes de traballo e profesionais que supuxo un aumento abusivo no recibo. No caso dunha mariscadora de AP, por exemplo, o incremento rolda os 45 euros. É dicir, este mes choveron os hostias de todos os lados, a subida da Seguridade Social, que é desproporcional, ao final isto que vai ocasionar que os que xa collían baixas destas cíclicas, que o facían hasta agora, con esta subida, subida a base de cotización vai a generar que pois haya máis baixas. É dicir, non entendemos esta subida que se fixo, que é desproporcionada, sin consultar co sector para nadie. Seguimos no mundo da mar, case 1 millón de euros. Esta é a cifra dos investimentos realizados por Portos de Galicia nos peiraos da provincia da Coruña en tarefas de mantemento ao longo do pasado ano 2018. No que vai deste ano xa están en execución partidas por valor de 150.000 euros. A seguridade e o mantemento en bo estado das redes xerais centraron a maior parte dos investimentos realizados por Portos de Galicia en materia de conservación nos peiraos da provincia durante o pasado exercicio. Que no ano 2018, en materia de conservación e mantemento das instalacións portuarias da provincia da Coruña, Portos de Galicia destinou algo máis de 800.000 euros. Sabemos que o mantemento e que a conservación é, digamos, ese día a día do traballo nos peiraos para telos no mellor estado posible desde perspectivas, por exemplo, da seguridade, do bo estado das redes xerais, que poden ser alumeado, enerxía eléctrica, abastecemento, saneamento, e tamén cuestións que nos plantexan desde as confrarías de pescadores ou desde os propios concellos, pero sempre priorizamos as cuestións que teñen que ver coa seguridade das persoas e dos bens. Entre os peiraos máis beneficiados figuran algúns do Barbanza, como o de Ribeira con 60.000 euros de investimento, ou de Escarabote, no que se destinou unha partida de 30.000 á renovación do pantalán das embarcacións de terceira lista. Vimos de poñer en marcha, xa está rematada, unha actuación de ao redor de 30.000 euros no peirao de Escarabote, no concello de Boiro, onde se renovou toda a madeira do pantalán das embarcacións de terceira lista, se substituiu por unha madeira ecolóxica que ten unha durabilidade maior, unha vida útil maior, e despois hubo tamén investimentos en concellos do Barbanza e de Muros Noia que oscilaron entre os 60.000 euros de Ribeira ou tamén os 20.000 de Rianxo. Tamén se fixeron cuestións en Muros, hai actuacións pendentes de executar en Portosín, no concello de Porto do Son. No presente exercicio, Portos pretende manter ou mesmo incrementar o nivel de investimento. Nestes 2 meses xa están tramitados ou en execución traballos por valor de 150.000 euros. Seguimos con máis actualidade. Unha empresa concesionaria de servizo reclama facturas ao Concello de Cambados por valor de 6.900 euros. Xurxo Charlín acusa o PP de agochar os recibos en vez de trasladalos á contabilidade. Pola súa banda, o exalcalde Luis Aragunde defende a súa xestión. Unha empresa concesionaria de servicios reclama 7 facturas cun importe total de 6.900 euros ao Concello de Cambados. Os recibos foron rexistrados entre os anos 2005 e 2011. Xurxo Charlín amosouse sorprendido de que as facturas estivesen inscritas no rexistro, pero que non consten na contabilidade municipal. Pero o máis sorprendente é que sexan facturas que si estaban inscritas por rexistro, presentadas por rexistro no Concello, e que, pola contra, pois que non conste na contabilidade do Concello, na contabilidade pública. É un proceder, un modus operandi bastante sorprendente, no sentido de que desvirtúa totalmente a contabilidade dos outros exercicios, e aparte xa vemos que xa era unha práctica habitual, porque non é a primeira vez que nos chega. Con estes cargos, Charlín cifra en 380.000 euros as reclamacións feitas ao Concello por facturas emitidas nas legislaturas anteriores. Entendemos que estas cantidades se teñen que aboar, pero tamén imos ser estrictos
coa normativa e vamos pedir informes si corresponde aboar esas facturas, por si está prescrito, si existe prescripción ou non. En caso de que si teñamos que aboalas, pois canto antes pagarles, porque entendemos que é unha débeda que non se debe, que non é un modus operandi que non se debe permitir, sobre todo nunha administración pública. Charlín criticou os anteriores gobernos do PP, acúsaos de agochar facturas e de desvirtuar os balances daquelas épocas. E nos entendemos que a obrigación é perante o Concello, non é perante unha organización política en sí. O problema é que o PP entendía que o Concello era a súa casa particular. Nós entendemos que o Concello é a casa de todos e a nosa obrigación é corresponder, digamos, como vos pagadores que ten que ser o pobo de Cambados, pois corresponder con esas débedas que se presentan. Luís Aragunde recordou que no 2012 publicouse o Plan de Pago a Provedores, un real decreto que obrigaba os concellos a pagar as facturas pendentes. Asegura que o seu goberno retribuiu todas as demandas e que se aínda existe algunha é culpa da empresa. Había dúas opcións, unha era pagar voluntariamente ao concello, co cual non te adherías a ese plan, como foi o caso de Cambados. Había fondos suficientes e se pagaron todas as facturas que había pendientes. Si ahora mismo aparece unha factura do 2004 de Espina Delfín, pois a irresponsabilidade é da empresa se non presentou esa factura no 2012. Aragunde considera que esta é unha nova fantasmada de Xuxo Charlín, que amosa que non aprendeu nada nestes 4 anos. O señor Xuxo Charlín debería de coñecer isto. E eu creo que lle están tomando o pelo ao señor Xuxo Charlín, o Xuxo Charlín lle está tomando o pelo aos veciños, ou as dúas cousas, que tamén pode ser. Cas eleccións á vista, as acusacións voan dun partido a outro. Serán os informes que solicitou o Concello os que demostrarán quen ten a razón. Na crónica política, Miguel Mallán asume as rendas do Partido Socialista en Porto do Son. O candidato foi elixido secretario xeral por unanimidade nunha multitudinaria asamblea celebrada na pasada fin de semana. A elección de Miguel Mallán como secretario xeral do PSOE de Porto do Son marca unha nova etapa na dirección local do partido. O candidato sonense, que se estrea en primeira liña da política municipal, asume o cargo con gran responsabilidade de cara a cadar os mellores resultados nos comicios de maio. Porque o próximo 26 de maio eu vou ir a ganar. Vamos ir a ganar en equipo. Somos un equipo. Arrouparon a Mallán na elección da nova directiva o seu antecesor no cargo, Xoán Pastor Rodríguez, a secretaria de organización Josefa Hermo e o exalcalde socialista Ramón Quintáns. A Consellería do Medio Rural cedeu temporalmente ao Concello de Lousame un tractor, unha rozadoira e unha trituradora para o seu uso nos labores de prevención de incendios forestais. A través deste convenio asinado polo delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, e tamén a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, o Concello poderá facer fronte ás obrigas de limpeza e mantemento da biomasa. A intención de Medio Rural é dar continuidade ás distintas liñas de colaboración na prevención de incendios cunha achega de máis de 3 millóns de euros para a adquisición de tractores e apeiros de limpeza que darán servizo ás entidades locais. A estas medidas súmanse os tradicionais convenios de colaboración para a prevención de incendios que inclúen subvencións para a realización das rozas, uso de motobombas e contratación de brigadas. Máis cousas, Boiro Novo propón homenaxear as mariscadoras dando o seu nome a unha rúa do municipio. Na zona de Barraña existen varias rúas numeradas en denominación propia, polo que suxiren que se lles dedique unha delas. Hai xa un ano que Boiro Novo levou a pleno unha moción solicitando que se aumentara o número de rúas dedicadas a mulleres no municipio. Malia que daquela foi aprobada por unanimidade, non se fixo nada por dar cumprimento ao acordo. Por esta razón, levarán a pleno este mes unha proposta concreta. A proposta consiste en que entendemos que co gallo do Día Internacional da Muller Traballadora e co gallo de todas estas iniciativas que no conxunto do país se están desenvolvendo para poñer en valor pois a figura da muller, a figura en todos os eidos da sociedade e tamén, como non pode ser de outro xeito, no laboral, entendíamos que no noso concello hai unha profesión que é amplamente mayoritaria e no que forman parte as mulleres do noso concello e que é no sector marisqueiro. No sector marisqueiro, aínda que sí que tamén hai homes que forman parte desa profesión, a maioría son mulleres, durante moito tempo foron o sustento de moitas familias do noso concello. É un traballo duro, é un traballo que estás no mar, é un traballo que ten moitas dificultades tamén, incluso de conciliación, e entendíamos que unha forma de dignificar o traballo da muller no noso concello sería nomear a unha das rúas do noso concello a Rúa das Mariscadoras. Dado que na zona de Barraña existen varias rúas numeradas en denominación, propoñen á corporación que sexa unha delas a que reciba o nome das mariscadoras. O lugar que
que prevemos que deberá de ser unha das rúas que están máis próximas á praia de Barraña. Hai varias rúas nese entorno que non teñen nome asignado, que teñen unha numeración posta por parte do Concello e que creemos que precisamente ali onde esas mulleres están exercendo o seu traballo é onde de algún xeito deberamos de recoñecer o traballo destas mulleres do noso Concello. Demandan ademais a colocación de algún elemento artístico que axude a visibilizar o traballo e a contribución á economía boirense que realiza este colectivo. Ribeira vai homenaxear as mulleres do mar o vindeiro 8 de marzo, Día da Muller Traballadora. Entre os actos programados figura tamén a inauguración dunha escultura en forma de pirámide invertida que será instalada na Praza Heroínas de Sálvora en memoria das vítimas da violencia machista. O Concello de Ribeira prepara unha serie de actos cos que conmemorar este 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora. Un dos máis significativos, como ven sendo habitual nestes últimos anos, terá lugar no propio Salón de Plenos, cun homenaxe ao colectivo das mulleres do mar. Creo que era unha eiva que o Concello debía solucionar e debía, pois, este ano dar visualizar o traballo na muller dentro do mundo do mar, non só aquela que vai como mariscadora, senón a cantidad de mulleres mariñeiras que siguen todavía e que non foron homenaxeadas por este Concello. Un acto no que tamén queremos reflexar o traballo, posto que hai un documental que fala das mulleres que traballan no mar, traballadores invisibles, en este caso da Costa da Morte, pero pensamos que era importante poñer ese documental porque lle ven para este acto. Outro dos actos programados terá lugar o día 28 deste mes de marzo, coa inauguración na Praza das Heroínas de Sálvora, a carón do novo mercado municipal, dunha escultura elaborada polo artista Fernando Yáñez, en memoria das vítimas da violencia de xénero. Vai a ser unha pirámide invertida que vai a estar pois petada ou enchida do que son zapatos vermellos, como pois mensaxe a todas aquela sociedade que todavía sigue vendo como moitas mulleres non só son maltratadas, sino que o pagan ca súa vida. E creo que aí tamén todos aqueles ciudadanos e ciudadanas de Ribeira que queran aportar dentro do que vai a ser esa pirámide, pois algún zapato vermello, pois benvidos van a ser para completar o que é unha escultura que ten un importante tamaño. O Concello programou tamén unha actividade escolar denominada Maxia pola Igualdade, a cargo de Fania Triana, que terá lugar o día 12 no Auditorio Municipal. E colaborará tamén con distintas asociacións e colectivos feministas na realización dun mural na Praza de España, unha actividade esta na que pretende implicar tamén os centros educativos do municipio. Vila García volcase na conmemoración do Día Internacional da Muller. Dende a área de igualdade teñen preparado unha programación variada dirixida a concienciar nesta materia a públicos ben amplos. Xa mañá a proxección de Trote, a historia dunha rapaza que vive illada nunha aldea, para comezo as actividades. Será no Salón García ás 9 da noite, seguida dun coloquio co director Xacio Baño e a protagonista María Vázquez. O xoves ao mediodía a Praza de Rabella será o escenario no que Teresa Cuiña lerá o manifesto do Día da Muller. Tras a xornada de folga feminista prevista para o vindeiro venres, o sábado retomarase a programación cunha maratón fotográfica sobre igualdade. Por último, o día 26, a artista Luz da Riba dirixirá a acción colaborativa Venus no marco do Programa Provincial Violencia Cero da Deputación de Pontevedra. Precisamente o ente provincial, o Consello Local da Muller, o colectivo O Soño de Lilith e o Cineclub Adega son as entidades que colaboran con Rabella para facer posible este programa. Sanxenxo vai acoller a Gala Xoven Empresario organizada por AGE. O prazo de inscripción para optar aos galardóns comeza hoxe. Os gañadores recibirán 1.500 euros en premios e 8.000 en becas. Sanxenxo é o concello elixido por AGE Pontevedra para celebrar a Gala Xoven Empresario. Nela entregarase o premio AGE Galicia. A importancia do turismo e o exemplo de diversificación da economía foron os motivos polos que se escolleu esta vila. O certame dividirase en dúas categorías e haberá varios premios. Como todos os anos, temos dúas categorías principales, que é o xoven empresario e o xoven emprendedor. Os dous terán que ser menores de 41 anos. A diferencia que hai é que o xoven empresario
terá que ter unha empresa con máis de 2 anos de consolidación e o xoven emprendedor será unha empresa de menos de 2 anos, non? A maiores teremos 4 accessits, a accessit á innovación, a creación de emprego, a internacionalización e a responsabilidade social empresarial. Este proxecto levase a cabo gracias ao apoio de 2 entidades como a Banca e Deloitte, que amosan a súa aposta polos novos empresarios. A esas empresas que en un momento en el que nacen, pues la verdad es que es complicado, los comienzos son difíciles y desde Deloitte tenemos una iniciativa para apoyarles y ayudarles. Esta iniciativa de AGE Galicia y en concreto de todas las AGE regionales consideramos que también es muy importante para apoyar, dar visibilidad y buscar ese espíritu emprendedor en nuestros jóvenes, que al final es clave para desarrollar el tejido empresarial y la sociedad y la comunidad autónoma gallega. Todas as partes mostráronse contentas polos acordos acadados para que esta gala se celebre en Sanxenxo. O alcalde da vila quixo agradecer a confianza depositada e recalcou a importancia de dar aos empresarios os medios para xerar emprego. Por lo tanto, temos que estar desde as institucións constantemente arroupándose, apoiándose e poñendo os medios, non generando empleo, que a veces se confundan palabras do político. Os ayuntamientos, as comunidades autónomas e o Estado non ten que crear empleo, ten que crear as condicións para que os empresarios creen empleo, é moi importante. Hoxe abren as candidaturas e pecharán o día 31. A gala terá lugar o 4 de abril no Real Club Náutico de Sanxenxo. Os gañadores de cada categoría recibirán uns premios de 1.500 euros máis un cheque formativo valorado en 8.000 na Escola de Negocios IESAID. As mascotas tamén teñen espazo no Entroido de Vilanova. Este sábado o Concello acolle o Carnaval, unha cita que xa vai pola súa terceira edición. O Xardín Umbrío será o escenario deste particular concurso desfile que, segundo os organizadores, é único en Galicia. Vilanova volve reservar un día do seu Entroido para as mascotas. Por terceiro ano a vila acolle o Carnaval, con festa e premios especiais dirixidos a eles. El próximo sábado, previo al Momo, el Carnaval. Lo vamos a hacer con desfile. Lo vamos a hacer con 3 premios. Un premio al disfraz más creativo, otro premio al disfraz del perro y al que lleva el perro, que el dueño a veces lo lleva el perro, y un tercero para el disfraz más divertido, más loco, más todo. A cita celebrarase o sábado día 9 a partir das 5 da tarde no Xardín Umbrío. Se o tempo non acompaña, trasladarase ao pabillón multiusos. O que está claro é que o Carnaval celebrarase dun xeito ou outro. Animamos a gente, no ya de la comarca, sino de todo Galicia, porque que sepamos, es un evento único en Galicia. Yo creo que sí. De momento que sepamos. Desde luego en esta comarca no lo hay. En Pontevedra no lo hay, con lo cual cogemos una zona amplia para animar a los propietarios de toda esa zona que vengan a pasar esa tarde con sus mascotas a Vilanova y celebrar el desfile de Carnaval. Os que queiran participar coas súas mascotas no desfile poden inscribirse xa nas clínicas veterinarias colaboradoras Vilanova e San Miguel. Tamén será posible apuntarse no mesmo día ou asistir a festas sen desfilar. A partir deste sábado, Ramiro Carregal terá unha praza en Vilagarcía. O empresario xe fillo predilecto da cidade agora contará con este espazo co seu nome situado fronte ao pabillón de Fexdega. A proposta de dedicar unha rúa ao Praza Carregal foi solicitada pola Fundación Amigos de Galicia e pola Asociación Arosa Fútbol 7, dúas das entidades coas que leva anos colaborando de xeito desinteresado. O PSOE de Ribeira segue a traballar por conseguir unha liña de ferrocarril pro Barbanza. Tras a aprobación da proposición presentada polo Grupo Socialista, o deputado do PSDG Ricardo García Mirá xestionará a solicitude en Madrid. Hai anos que os socialistas, co apoio do resto da corporación, demandan a mellora das comunicacións e transportes na comarca coa creación dunha liña ferroviaria. A Garda Civil detivo en Cambados un home de 21 anos por un presunto delicto contra a saúde pública. Trátase dun veciño de Ribadumia que foi identificado nun bar cando levaba en riba 200 doses de cocaína. Tamén localizaron marihuana e hachís. Hai outros 4 investigados, todos eles clientes do establecemento. A intervención produciuse na madrugada do sábado. O Executivo nollés investirá uns 20.000 euros na construción dun parque canino na zona de la Barta. O espazo ocupará unha superficie de uns 300 metros cadrados, a carón da nova pista de skate. Está previsto que os traballos de construción do recinto, que estará avalado no seu perímetro, comecen xa a mediados deste mes de marzo.
Vilagarcía adxudica os traballos de construción de 16 novos nichos no cemiterio municipal de Carril. As obras contan cun orzamento de 10.600 euros que se financian con fondos propios do Concello. A actuación ten como obxectivo dar resposta á necesidade de novas prazas de soterramento nos campos santos de titularidade municipal. As obras estarán rematadas durante a primavera. E agora facemos unha pausa para a publicidade. De contado estamos de volta para contarlle estas noticias da cidade de Pontevedra.